Por que a arte contemporánea? Pois, bueno, a min gustame a toda a arte en xeral, calquera período, pero considero que, pois, que o tema de estudiar o que as creacións que se están facendo hoxe en día, pois, é máis amplio, dache máis posibilidades de investigación e de realmente poder entender a sociedade actual, non? E a mí me gusta a relación, pois, da arte coa sociedade do período no que se está creando, e o feito de analizar a arte contemporánea, pois, permíteme, pois, entender as tendencias e as ideas das sociedades de hoxe en día na que vivimos. Que é o que máis te gusta do teu traballo? Pois o que máis me gusta do meu traballo é, pois, ter a sorte de poder traballar no mundo da cultura e da arte en xeral. Gústame moito, pois, a poder traballar co público e o feito, pois, de poder aportar o meu pequeno graniño de area para axudar, pois, eso, a facer que a xente se interese, pois, pola arte contemporánea e pola arte en xeral. A última pregunta, cal é a túa obra favorita? Pois da Sachi Gallery, onde traballo ahora mismo, a miña obra favorita é a instalación que se chama 2050 de Richard Wilson, que é unha instalación permanente. Penso que é unha obra maestra do arte contemporáneo e, pois, eso, me parece impresionante, é a que máis me gusta. Vale.